Como xa sabemos, o desvestímonos pretende falar das pezas do traxe folclórico dunha maneira xeral. Mas como chegaron estas a nós? Hoxe falamos coa historiadora Sara Fraga para entender a evolución do traxe folclórico ata os nosos días. A hora de falar do traxe folclórico galego é moi importante diferenciar entre as pezas elaboradas de forma tradicional que se poñían os labregos e labregas entre finais do século XVIII e principios do XX e o traxe que hoxe consideramos traxe folclórico, que son aquelas pezas máis ricas e máis rechamantes precisamente dos campesiños que os burgueses e os coros históricos se poñían en actos institucionais como símbolo de patriotismo sobre a súa roupa interior. Todo moi ben ata que chegou a Guerra Civil e digamos que o traxe folclórico sufriu unha reducción das pezas, xa que eliminando algunhas destas era moito máis doado bailar. E volveron as boas novas tras a ditadura. As asociacións folclóricas multiplicáronse e estas foron polas aldeas recollendo bailes e músicas. A xente mallorca que falaron preguntáronlle con que roupas eles bailaban e tocaban e así foi como se multiplicaron os bestiarios das asociacións folclóricas. En actualidade? Hai unha dualidade entre aquelas asociacións que teñen en conta que se están subindo a un escenario e, polo tanto, procuran un bestiario adecuado a un espectáculo e aquelas asociacións que buscan que haxa unha concordancia entre aquelo que tocan e bailan e donde foron recollidos eses traxes. Por exemplo, si están bailando e tocando un baile de Betanzos, vístense con unha roupa de Betanzos.